da nosa casa en Irlanda, o que en galego sería unha volta pola casa. Vamos. Primeiramente de todo, temos unha porta vermella preciosa. Temos unha caixa de correo. Non vos comentei que esta casa ven incluída cun marcial mouzo. Xa me tardabas, a casa é preciosa. Continuamos con este house tour e dirixímonos cara á cociña. Cociña ampla, como vedes, outra vez marcial. Temos un house manual porque non sabemos como funciona a casa. Xa vedes, os enchufes son diferentes aos nosos. Precisan un adaptador. Tamén teñen os interruptores estes, non iría hasta que lle faz así. Cling. Ireland. Danlo. Isto podíamos levar de regalo. Porque hai que fregar os cacharros nun sitio aparte. Cal é o motivo? Non teño nin idea. Dirixímonos agora cara ao cuarto máis bonito desta casa, é o meu, evidentemente. Xa está outro dormindo. Marcial, quita o anteface, polo menos! Esta casa conta con moitos cuartos de baño. Este que vos vou ensinar é o máis amplo, máis luminoso, ademais, é importante. Pasade! Caberían ata 4 persoas, creo eu. Resulta que esta casa é xigante. Entón imos ir agora ao piso de abaixo. Xa veredes que grande, que maravilla. Ai, en galego isto chamase randeira e non mecedora. E agora chegaríamos á parte máis bonita, o xardín. O que está é o Marcial outra vez. Marcial, como te moves tan rápido? Vou deitar aquí. Ala! Xa podemos quedar aquí.